Bueno, hoxe topámonos no Grove e ata aquí achegámonos para gravar unha elaboración artesanal, unha elaboración que antigamente se utilizaba como método de conservación e ao cual se lle sacou moito rendimento. Entón, hoxe tócanos unha elaboración moi especial que é o caso da sardiña lañada. Para iso, vamos a contar cunha persoa que nos vai explicar e nos vai a indicar como se elabora todo este proceso, que é Rocío Garrido. Así que, por aí nos ven, que xa nos ven cunha patela de sardiña, e creo que algo máis por aí trae. Entón, bo día, Rocío. Hola, moi bo día, que tal? Benvida. Bueno, ata aquí nos achegamos, un pouco para que nos expliques este proceso. Xa sabemos que está prácticamente en desuso, non sei que se fai en algunhas casas e se vai transmitindo de familia en familia, non? Sí, é un proceso que nas casas dos mariñeiros, das peixeiras, pois ainda se come como comida de diario, non? Sí. Pero sin máis, pero xa hacia o interior non, xa non se consume. Vale, porque mira, eu, inda que nacín pertiño de aquí, que nacín a 30 e pico kilómetros, descoñecía completamente esta técnica, non? É só de costa, non? Sí, quedou ahora reducido aos pueblos pequeniños, os mariñeiros, os povos mariñeiros. Os mariñeiros, só. Sí. Bueno, eu estive indagando, evidentemente, antes de facer isto, porque, bueno, hai por zoas, pero non en todos os lados, é dicir, na zona a partir de Pontedeume hacia arriba, sí, hacia o norte, sí que tamén se elaboraba, pero sí que na zona da Coruña e tal non ten... É máis típica da zona dos povos mariñeiros, pero que teñen pesca de baixura. É dicir, de portos onde se ainda se pesca a sardiña, os xurelos, é dicir, en portos máis grandes onde o peixe a mellor é un poquinho máis de costera, pois non tanto. Ajá, perfecto. Bueno, vexo que aparte de sardiña tes aí algún xurelo. Sí, aquí, por exemplo, nesta zona, aparte de lañar a sardiña, tamén se laña os xurelos. Ben. E incluso algunhas veces as cabalas tamén. Sí, temos moita diferencia de sabor. O xurelo potencia un pouquiño máis o salgado. Potencia máis o salgado? Sí. Pero por que? Máis contido en graxa, menos contido en graxa? Ten máis contido en graxa e a carne incluso se pon un poquinho máis dura. Ajá. Que a sardiña tendese a ser un poquinho máis suave. Vale, perfecto. E mira, isto, como comentaba dende o comezo, utilizábase como método de conservación. Sí, normalmente cando ahora en época, que estábamos en época de sardiñas, que hai abundancia, que daban os peixes, pois imagínate que hoxe pois tiña sardiña a vender, sobre todo as peixeiras, e non daban saído, pois salgábase para o inverno, non? Para ter en resto de épocas donde non hai ni xurelos ni sardiñas. Vale, e mira, neste entorno maravilloso que nos atopamos, que é unha fábrica de salazóns, non? Sí. Aquí elaborábase isto, concretamente? Sí, aquí facíase, ten en conta que estamos nos Salnés ven o nombre das salinas, do sal, sí. Entonces aquí sí, aquí era un sitio onde se facía as sardiñas lañadas. Aquí moitas veces, en vez de chamarlle lañadas, chamámoslle salgadas. Salgadas. Incluso o famoso arenque, que despois sí. se consume... As pandeiretas. As pandeiretas de arengues. Entón, esta é unha zona, o Grove, Portonovo, son portos de pescar sardiña. Que bo, por se que bo. facía. Moi ben. Bueno, por onde vamos a arrancar con todo isto? Bueno, principalmente temos que ter o peixe, non? O peixe e as sardiñas que aquí moitas veces se chegaban directamente dende o mar, se lavaban no mar, incluso moitas veces se limpiaba xa no propio mar. Sí. É dicir, ahora nos facémolo na casa ou xa o compramos limpio, non? Pero si se limpiaba no mar e despois se salgaba. O máis importante, como sempre, frescura. Frescura, sobre todo xa sabemos que está tesiña, sí, o ollo, tal, son desta mañán. Están ríxidas. Perfectamente. Vale, época de brao, sempre, Sempre. a sardiña de brao. E de brao, cando máis graxa ten, mellor se conserva e mellor sabor ten. Moi ben. E entonces agora que nos queda? Elaborar. Elaborar. Vale, pois entón vamos poñer mans á obra. Pois vámonos, aquí estemos. Bueno, Rocío, podesme explicar un pouquiño o proceso dende que chega o peixe a como vamos a concluir? Pois nada, unha vez que nos chega o peixe, o que temos que facer é limpalo, non? Entonces chegaban as sardiñas, apilábanse, entonces limpábanse, quitábaselle a cabeza e as tripas, sí. Tanto a sardiña como o xurelo, e volvíanse a lavar. Lavábanse, colgábanse, deixábanse que se escurrise o máximo posible, dicir, que non levase auga, que a auga sempre
podía facer que se pudriran, decir, que se estropeasen, e unha vez que estaban secas se poñían entre capas de sal, se pasaban as prensas, ali temos dúas Esas que prensas, temos. sí, dúas prensas artesanales, e ibase poñendo unha capa de peixe, sal, outra capa de peixe, sal, e se prensaba. Hasta prensar ben. Prensábase ben para que quedara todo ben cuberto de sal, pero aparte toda a auga, toda o líquido que tuvesen as sardiñas, que os pulsase. Ajá, e cantos días tiña que botar así, ou canto tempo, perdón? Pois normalmente, canto máis tempo botase, por exemplo, ten en conta, por exemplo, tradicionalmente pensamos que as anchoas, que a veces botan hasta un ano en sal, pois as sardiñas con 2-3 días xa estaban listas para comer. De feito, agora, se os vou comer mañán, as salgo hoxe, e pa mañán xa as teño. O xurelo tarda un poquinho máis, porque ao ser máis grosso, tarda máis en coller o sal, pero, sin embargo, se os vou comer pa semana ou así, sempre metidas entre o sal, ben tapadiñas, que non lle entre aire, nin lle entre auga, pois o único que teño que facer é, antes de comelas, de cocelas, pois poñelas a desalar, como facemos co bacalao. Ajá, mira, e hai unha cousa moi curiosa. Que se fai? O sea, recollémolas xa salgadas, vale? Como vamos a elaborar estas sardiñas? Porque hai que retirar o sal, hai que poñelas en... Que hai que facer con elas? Pois, se son frescas, é dicir, se as salgamos onte ou nantronte, as vamos a usar xa, pois simplemente lavarlle o sal e cocelas cuns boscachelos, como se fixo sempre. Cócense, sen máis? Cócense, sin máis. Sí? Se teñen unha semana ou máis días, podémolas poñer como día antes a desalgar, é dicir, como cando facemos colacón, igualmente, metémolas en agua, deixamos que desale e as cocemos. Hai que nas fai cocidas, hai que nas fai a brasa, fritas... É que eso teño escoitado. É que, claro, despois é como, por exemplo, os arengues, que son é unha elaboración tamén prima irmán, é dicir, é prácticamente similar, pois se poñían encima da plancha. Por exemplo, recordo a miña avoa que facía a bola de pan de millo, ou de broa, no forno de leña, e metían os arengues ou as sardiñas salgadas por encima, se cocía a ver. Sabes a mí o que máis me gustaba diso? A broa. A min tamén, pero bueno... O que mollaba. Ese liquidiño, ese sal que deixaba no pan, que era moi rico. Iso era moi rico. Iso para comer, vamos, poñerse finos. Por eso. Entón, agora só nos queda... Pois limpalas e salgalas. E salgalas, pois a iso vamos. Vamos alá. Bueno, xa estamos preparados. Aquí temos unha pequena adaptación, porque estamos nunha salgadeira, pero... Estamos nun museo Salgadeira, entón... Vamos, mans á obra, explícame. Moi sinxelo, collías a sardiña, e o que facemos é abrila para quitarlle o que é a cabeza e as tripas. Isto, espérate un segundo, que é moi importante. Isto fais a man. A man. Desespiñas a man. Desespiñas a man. Hai dúas técnicas, é dicir, hai quen deixa a espiña ou hai quen lla quita. Na miña casa, tradicionalmente, se deixa a espiña. Pero algunha diferencia de... No. No, simplemente que o cocer non se che desfai o mellor tanto como... Aguanta máis, a espiña aguanta. Claro. Aguanta. Nada, unha vez que a temos, tamén se lle podía raspar para quitarlle a escama, ves, co dedo. Sí, porque eso levanta fácil. Se está fresquiña, levanta facilmente, e despois se pasaba por agua doce, e se van lavando. Entonces é simplemente moi sinxelo, quitamos... metemos o dedo para separar a espiña da carne. Claro, metemos por unha parte da espiña ou por arriba ou por baixo, despegamos... E vamos limpiando. Aquí temos a carne. Bueno, xa tes moita maña, porque a carniña está intacta. E o xurelo igual, o xurelo simplemente, mira, collemos, facemos aquí, tiramos... San tiramos e retiramos todo. Que bo. Sempre desfás menos o peixe, aquí o temos, témolo limpio. E abrímolo igual. Podémolo abrir, se non somos capaces de abrilo co dedo, pois, con coitelo sin problema. E hai zonas que se deixa a cabeza ou non. Eu normalmente quito ya. Vale. Vale, unha vez que temos as sardiñas ben limpias, ben lavadas, neste caso vamos facer a simulación, pero bueno... Vale, como se estivésemos lavadas, porque non temos agora aquí onde lavar. Efectivamente. O que facemos é poñelas sal grosa, normalmente usábase a sal da matanza dos porcos, o do salgadeiro. Que é unha sal bastante máis grosa que unha sal tradicional que utilizamos na casa. A máis grosa que topemos. Vale? E agora que vamos poñendo son colocando as sardiñas, coa pela hacia arriba, porque a nos interesanos que cando, por exemplo, se a capa de arriba desangra, cando a sangre por aquí escorre, non entra na
carne da outra sardiña. Ajá, como vamos ir facendo as capas, é Claro. dicir, a sardiña que está por riba, que non queremos que molle o sangue a da molle baixo. da baixo. Feito. Ahora o que facemos é, cubrimos ben sempre de sal. Ajá. Isto é como igual, como cando salgamos o cocho. Exactamente. E vamos Outra ponendo capa capas. Entonces, unha vez que as teñamos, vamos a facer máis rápido. Sí. Ahora o que hai que facer é, ou sempre presionando moi ben, ou poñerlle algo de peso. Ben. Que faga presión. Que faga presión. Para que solte todo o para líquido que solte contén a todo o sardiña. líquido e a sal vai penetrando e así se vai cociñando. Perfecto. Bueno, entón, temos a sardiña prensada. Bueno, vamos a pensar que está prensada porque deberíamos poñer un pesiño, non? Si, xa empeza a salgar, xa empeza a coller sal e a deshidratarse. Perfecto. Como ben dicías, podemos deixar dun día para outro e teríamos a sardiña xa Perfecta para salgadiña. comer. Vale, perfecto. Entonces, que nos queda agora? Nos queda recoller tienda aquí E irnos para a cociña. e nos vamos para a cociña. Vamos a ver a como se cociñalas, elabora. perfectamente. A poñernos como Kiko, sardiña. Xa verás. Mira, hai algo que moita xente non entende. Nós, os cociñeiros, vale? Que sempre estamos traballando na cociña, o 90 ou 99% das cousas pasan polas nosas maus. Tes as mans sucias de traballar. Sí. Isto é unha cousa, para min é unha cousa moi positiva. Quere dicir, unha cousa que tiñamos as mans sucias de agora traballar con as sardiñas, e outra cousa é que a veces nos califiquen de sucios, de No. tal. No. Isto... Mira, eu sempre digo, mira, eu son de familia tamén de panadeira e na que amaso na amasadora acabo amasando a man. Si nós temos o produto, nós sabemos, tocamos, estámoslo sentindo, sabemos o tacto. Incluso, por exemplo, imagínate que esta sardiña me salga moída. Non me vai servir para salgar. Entonces eu só vou saber polo tacto. Efectivamente. Si A que te refires con moída? Que está amazada? Que está amazada, que está blanda, que entonces eso o que me vai estropear son o resto das sardiñas que vou salgar. Entonces, co tato sábelo, entonces esa sardiña xa a retiras. Se eu teño guantes ou teño tal, con eso non o vou sentir. É dicir, eu acabo de lavar as mans para tratar o produto e agora cando deixo a patela, pois as volvo a lavar. É dicir, os cociñeiros lavamos moitísimo máis as mans do que a xente se pensa, Non nos queda outra. pero necesitamos tocar os tatos. Sí, pero é moi importante falar destas cousas porque moitas veces din, mira como lle quedaron esas mans. Normal, estamos traballando co produto, precisamos sentilo e saber o que temos. Efectivamente. Bueno, pois, sabes que, Rocío? Despedímonos de aquí, desta maravilla de sitio, vale? E nos vamos para a cociña, a guisar. Vamos alá. Bueno, Rocío, xa nos atopamos na túa casa, Pois si, aquí estamos, na cociña. na cociña. Contanos, que temos aquí encima? Pois temos os ingredientes que vamos a precisar para facer as nosas sardiñas lañadas. Ben, entón, que precisamos? Pois aquí temos o peixe, tanto as sardiñas como os xurelos, xa na sal. Xa están curadiños, Xa están curadiños, xa están para comer. Moi ben. Temos os ingredientes a pataca Básica. galega. Temos pemento, cebola, loureiro e unto. E nada máis. Unto ten que... Ou, Para cocer e se unhas non- pataquiños ou anaquiños de unta vida. Para os vos cachelos unto, Sempre. sempre. Entonces, mans a obra. Vamos alá. Pois veña, a cociñar. Bueno, Rocío, xa estamos. Xa estamos. Listos. Temos aquí o peixe. Vale, veña, mans a obra. A cociñar que toca. Que vamos a fazer? Lavamos. Vámolo lavar ben, para quitarlle ben a sal. Sí. E se estuvera moi salgado, podíamolo meter en auga e de hoxe para mañán. Este está recién salgado, non fai falta. Entonces nada, ves, lavámoslo ben. Sí. Ves que xa cambiou a cor, Sí, está xa curadiña. Está curada. E aí temos ese é o xurelo. Pois teña un aspecto chulísimo. E aquí están as sardiñas. Vedes? Tremendo, Agora, coas sardiñas, podíamos cocelas así, ou tamén incluso ahora, Retirar a que están espiña. duriñas, ves que se retira moi fácil. E quedan perfectas. Claro. Queda a espiña máis limpa e non destragamos tanta carne. Estou pensando, hai un guisiño de patacas así con esta...
Pois é como vamos facela, a forma tradicional de aquí. Festa. Entón, isto limpo. Limpo, pois bota o lume. Vale, vamos a facer unha cousa, como temos que cortar verduriñas e cousa Eso nada, básica, eso é faciliño. cocer, e despois, Metemos as sardiñas tamén a cocer. a lo loco. Vamos a outra. Rocío, xa temos aquí. As nosas patacas coa pel cocidas, con noso pemento, a ceboliña, a folla de loureiro e o unto. Vale, que cozan. Que cozan. E unha Vale. vez cocidas, o que vamos a engadir agora é o peixe. O peixe nada, en 5 minutiños tamén xa estaría listo. Xa está listo. Sí, Vamos para dentro. Pois vamos alá. Veña. Vamos a meter aí o rabecho ben. Sí, eso, cosas que empezar a cocer xa baixa. Xa reblandece. Nada, isto que finiño, nada, que ferva un pouco, pisquiño e listo. Porque ao final, co sal, como xa está cocida a carne, pois Exactamente. é un segundiño E listo. e fora. Despois desto que nos queda? Nada, sacámolo, emplatámolo, botamos un poquinho de aceite cru por encima, de oliva virxen e listo. festa rachada. E festa e a comer. Mira, hoxe como tes esta cociña maravillosa, xa non me vou desplazar a cociñar a miña. No, aquí, deberías cociñar aquí máis. No, debería E cociñar comer. aquí máis. Hoxe xa o E vas fixo, comer. xa o fixo todo o Rocío, co cual o traballo está feito. Xa vedes, a pataquiña con un pemento, con unha cebola, unha folla de loureiro e un anaquiño de unto da casa de Da Rocío. casa, sí. Este é da miña casa. Vale? Unha vez que estén cocidas, metemos para dentro o peixe. Nada, isto é coser e cantar, porque Coser, no. visto e non visto. 2 minutiños que ferva e listo. E servimos. Así que, nada. Imos poñendo a mesa, entón. Sí, vamos poñendo a mesa. Vamos poñendo a mesa. Perfecto. Listos para emplazar, Listos. Rocío. Veña, agárroche. Sí, vamos quitar primeiro o peixe. Mira como se despega a espiña. Perfectamente, por eso digo que a veces non é necesario quitarlla, porque xa ela mismo se despega. Sale en lomiños, Buah, vamos a quitar o noso xarelo. ímonos poñer como a Kikos. Aí o temos blanquiño. Que espectáculo. O unto, ves? O Ubuntu non xoga xa. No, xa, aquí xa non fai falta. Xa aportou o que tiña que Metémolo aí. aportar. E agora quitamos as nosas patacas coa tona. Bo, Ule ben, a recende isto que vamos. Pimentiño. E agora un poquinho de aceite por encima. Sí? Podo? E listo, podes, todo te. Hombre, hai que rematar a faena. Aceitiño rico. Bueno, importante, que non se lle ocurra poñer sal, No, porque o peixe ten sal, entonces é mellor probar un pouquiño antes de quitar a pataca, pues vemos que tal, se necesitan ya estamos a tempo de correxir. De correxir. Perfecto, pois xa vedes, tremenda festa temos aquí, das nosas sardiñas lañadas, e hoxe que lle puxemos un pouquiño de xurelo. Tamén moi típico desta zona, facer as dúas preparacións. Bueno, Rocío, pois millóns de gracias vamos polo teu tempo, por ensinar esta maravilla e polo menos divulgar estas cousiñas que se van perdendo e que teñen que perdurar no tempo. Sí, que non se perdan, porque hai moitas preparacións de peixe moi habituais nas casas de diario, pero, bueno, faltar as aboas, pois, se están perdendo, non? Esta é unha delas. Isto é unha maravilla. Señores, cociña sana, saudable, De temporada, sinxela, tampouco nada complicada, e con moito sabor. e moi saborosa. Así que despedímonos dende aquí, dende a cociña de Rocío, e ata pronto, non nos queda outra.